O sábado 7 de marzo desenvolverase un obradoiro de cociña en igualdade. Realizarase en dúas quendas, de mañá e de tarde, e os interesados xa poden reservar praza no Departamento de Servizos Sociais. O día 7 de marzo, sábado, na Casa de Agra, no Club de Jubilados, haberá un obradoiro de cociña en igualdade. Teremos dous turnos, un pola mañá de 11 a 1 e outro turno de tarde de 4 a 6. Para este obradoiro podense inscribir as nenas e nenos que o desexen a partir de 6 anos. O propio día 8, domingo, terá lugar a gala de homenaxe no Coliseo Noela. Ademais da lectura dun manifesto e a proxección dun documental, renderase unha homenaxe a 3 mulleres emblemáticas do comercio da vila. Este é o terceiro ano que facemos homenaxes a mulleres. O primeiro ano fixémoslle unha homenaxe á primeira presidenta das mariscadoras. O ano pasado fixemos unha homenaxe ás primeiras matronas. Este ano pasamos a comerciantes da nosa vila. As persoas homenaxeadas serán Lolita do Curro, Ramona de Tejidos Lamas e Isaura do Ultramarinos, Isaura de toda a vida. A gala dará comezo ás 7 da tarde e estará aberta ao público en xeral.